Moi boas a todos e a todas, volvemos co Eu Son Camariñas despois deste parón de verán e volvemos cunha rapaza que recorre toda España portando o nome de Camariñas cun deporte. Un deporte que compagina co seu traballo de enfermera e co que acadou un título nacional. Ben para explicarnos cal é este deporte e como funciona. Hoxe con todos nós, no Eu Son Camariñas, Paula Esteira. En primer lugar, bos días, Paula, gracias por estar aquí con nós no Eu Son Camariñas. Es a campeona de España de OCR. Bueno, eu máis ou menos sei de que vai o deporte porque vin fotos, pero supoño que a xente, a maioría, non sabe que é eso do OCR. Así que, se nos podes explicar un pouquiño como funciona ese deporte e tal. Pois veñen sendo carreiras de obstáculos, OCR se conoce polas siglas en inglés. Bueno, derivan de entrenamentos militares, nos cales, pois, ademais de correr, pois o que se necesitan é unha serie de cualidades, non? Tanto de forza como de resistencia e potencia. Joder, militar, xa empezas fuerte. Sí, de feito o meu primeiro equipo foi un equipo militar e pensaban que eu era tamén militar. Moita xente me preguntaba e pensaba que eu tamén me dedicaba a eso. Sí, o mundo do exército, así. Sí. Entonces a pregunta é obligada, sendo basado no exército, que tipo de carreiras acabas correndo e que tipo de obstáculos tamén acabas superando nesas carreiras? Pois, digamos que é un pouco o que se lle ocurra ao organizador, pero bueno, basicamente ven sendo carreira por diferentes, bueno, ben pode ser por montaña, por monte, un pouco máis urbanita, carreira, por playa, e despois combina unha serie de obstáculos que, bueno, ben poden ser obstáculos naturales, eso, como o tipo de recorrido, saltos, superación, ben por arriba ou por abaixo de muros. Eu vin tamén así como plan no exército cando se poñen nas películas aí no alambre de espiño este que está abaixo, van así arrastrando. Pois nos poñen arrastradas por debaixo de alambradas de espiños que en teoría ahora están prohibidas, nos teñen posto alambradas electrificadas. Joder. Que che aplastaban, además ibas mollado, tócache na espalda e vamos. Síntelo ben, non? Síntelo ben. E debo ter algún vídeo que, vamos, que che aplasta contra o suelo, che deixa medio cao. Sobre todo o que vin foi un de que había como unhas anillas, así. Hai anillas, hai algúns obstáculos que xa están, digamos, como máis, digamos, como obstáculos máis básicos, que son os que suele haber en moitas carreiras. Hai cargas, ben xa de o que se lle ocurra o organizador, troncos, garrafas, sacos, e nada, despois hai superación de muros. A imaginación tamén, non? A imaginación, de feito unha temporada, sobre todo suspensión, que tamén hai que entrenalo, e hai que entrenar técnica de obstáculos. Pois a diferencia de outras pruebas relacionadas co atletismo, as carreiras de obstáculos non só tes contabilizan o tempo en chegar á meta, sino que polo camiño tes estes obstáculos no que hai uns jueces que verifican que ti pases segundo a normativa o obstáculo. Pois segundo a normativa, pois ás veces tes intentos ilimitados para superar o obstáculo, se non o pasas,
pois perdes a pulsera, que, bueno, a pulsera ou che apuntan un número de dorsal, ti podes continuar a carreira, pero vas descalificado. E despois hai outras normativas nas que, se non eres capaz de superar o obstáculo, o que che van é poñer unha penalización. Normalmente é unha penalización dura, acorde co obstáculo, para que ti, ca penalización, non o pases máis rápido que o pasa de primeiras, pois ou che poñen unha carga de garrafas larguísima, ou, bueno, algo así. Claro, porque, é dicir, cada carreira ten como unha puntuación, entonces. Unha puntuación, bueno, depende das carreiras, pero, bueno, normalmente, é dicir, hai unha clasificación, o primeiro que chegue a meta, pero despois teñen que verificarse que ti superaras todos os obstáculos, por eso hai jueces, porque senón podes facer trampas. Entonces o que fan é, a ese tempo despois añádenlle penalizacións ou... Hai algunha na que che poden poñer unha penalización de tempo se non o pasastes, pero o normal é que sea, bueno, chamanlle normativa OSO, que ou pasastes o obstáculo ou non o pasastes, se non o pasastes, estás descalificado. Podes continuar, pero despois verificarán que non pasastes un dos obstáculos ou os que sean, e estás descalificado. Contaba a puntuación un pouco porque despois hai unha clasificación en cada campeonato, que hai varios, hai distintas formas, pero como funcionaría máis ou menos cada un, ou tal? Pois, co tema das clasificacións e puntuacións, bueno, explicar antes que hai diferentes ligas. Hai a Liga Nacional, a Liga, digamos que hai tamén diferentes organizadores de carreiras de obstáculos que teñen as súas propias puntuacións. Hai unha Liga Nacional da asociación que é Ocra España. Entón, esta liga, digamos que, pois, colle carreiras organizadas por diferentes organizadores a nivel de España, entón, pois, vas clasificando ao largo de toda a temporada, que as temporadas suelen... En OCR non temos temporadas máis cortas como en outros deportes, sino que van desde enero hasta diciembre. Estamos todo ano correndo. Entonces, bueno, hai a Liga Nacional, que esa foi na que ganei no 2017, e hai ligas autonómicas tamén. Temos aquí en Galicia desde o 2019 a segunda Liga nacional. E despois a maiores hai campeonatos internacionales, temos o campeonato europeo para o cal tes que clasificar en determinadas probas que hai en España, e hai o campeonato do mundo. E a súa vez hai o campeonato nacional, que é unha única proba o ano no cal pode ser campeón de España en unha única carreira, que será ahora a finales do mes que ven. Pois, vamos levantarnos un pouquiño, así, sí, damos un paseiño por aquí, mientras che fago outra pregunta, que, polo que me estás contando, vexo que é un deporte que parece que non está estandarizado un pouco, que cada un vai, por así decirlo, por libre. Eu vin que sodes bastantes participantes, porque hai carreiras que incluso hai 400 personas ou así, entonces, como é iso, que non tedes federación, non hai que hai? Pois non é un deporte federado como tal, de aí que, bueno, pois moitas veces veñen os problemas a hora dos patrocinios, das axudas, porque digamos que, pois, o non ser un deporte considerado como tal, pois... Profesional, digamos. Sí. Bueno, é que se non é federado, eu creo que a outra opción é, pois, ser aficionado. Sí. Entón, bueno, ainda que sí que existen clubs, temos a Asociación Nacional que vai luchando polo tema dos dereitos e de ter un seguro contra accidentes e demais. De feito, temos trabas co tema do COVID, para o non ser un deporte federado, tiñamos tamén problemas para acceder ás probas, porque se non era un deporte federado, ti non, se non estás federado, non te podías desplazar ni salir, digamos, sí, da comunidade autónoma cando estábamos confinados. Era, bueno, un de tantos outros problemas de non ser un deporte con federación. Respecto aos números de participantes, bueno, 400, 1000, 2000, ten habido moitísimos participantes en algunhas das carreiras máis multitudinarias. Que pasa? Que normalmente está eso, a categoría élite, que somos os que, digamos, que participamos na liga. De forma regular. De forma máis regular, sí, participamos nas ligas, digamos, que é como máis especializado. E despois hai élite por categorías. Outra categoría é popular, que normalmente é a máis multitudinaria, na que a xente máis se divirte, e normalmente eso. Sí, vas un día para probar a ver como é. Sí, hai xente que vai en popular e que é asidua a moitas das carreiras tamén. Entendo que eu vin que, bueno, o deporte vai tamén un pouco por equipos, como no ciclismo ou así. Entón, esta xente que vai a popular non ten equipo ni nada, pero ti sí, por exemplo. Podes participar en equipo ou como independiente, porque despois hai ligas por equipos en ocasións que puntúas ao largo tamén da liga,
ou hai probas concretas que normalmente no nacional, aínda que ahora hai outras carreiras nas que faz carreiras por equipos tamén, que normalmente pois son solo, por exemplo, 2 ou 3 personas nas que combinas, pois, por exemplo, un fai a parte de carreira, outro fai a parte de cargas, outro fai a parte de suspensión e despois hai unha parte común na que faz equipo. E despois hai a maiores, eso, o que se chama equipo, pero son os clubs, non? Por exemplo, eu agora participo no de Concobox, anteriormente éramos Vengadores. Entón, bueno, pois eso serían os clubs. E despois en popular podes ir correndo ti de forma individual ou a xente corre eso, facendo equipo é, pois normalmente van cas camisetas do sí, box ou do gimnasio onde entrenan. Como cando vas á barca que van todos os amigos ca camiseta tal. O mismo, pois vas en plan diversión, a que todos se poden axudar, non teñen que pasar de forma estricta obstáculos, sino que se poden pasar divertindo ou facendo burpees, é unha das partes que máis engancha. A xente normalmente en popular se engancha moito a este tipo de carreiras. Estamos falando aquí do deporte que nos está enseñando que controlas a Dios, pero ti relativamente hai 2 días que empezastes, non? En isto do OCR. Básicamente, eu a correr, pois debo de levar desde o finales de 2014, 2015, escasamente 6 anos. Nunca na miña vida había corrido. Fixera algo de deportes de contacto, bueno, iba ao gimnasio un pouco, pero bueno, deporte comunal en sí, pois hai uns 5 ou 6 anos. Entonces, por así decirlo, ti empezastes no mundo do deporte xa neste nivel de ACR, de aí, a poucos anos, fostes campeona da Liga de España, bicampeona da Liga de Galicia. Sí, máis ou menos eso, empecé a correr no 2015, a empezar a correr, pero de cero. Bueno, empecé ganando tamén algunha dos circuitos de correndo pola Costa da Morte. E no 2016, que fui a miña primeira carreira de obstáculos, pois no 2017 conseguí eso, a Liga Nacional, no 2019 que foi a primeira Liga Gallega, sí. Este ano que ainda, bueno, se disputaron menos probas co tema do Covid, a falta dunha proba, pois xa es campeona. Pois dicir que son eso, es campeona de novo da Liga Gallega. Hai unha camariñana que é campeona, hai que reflejar aí, non? Pero ti pensabas en algún momento que ibas a chegar a este nivel? Pois non, porque, bueno, a todo isto eu sempre fui moi debiluchiña cando era pequena, tuve asma, entón sempre pensei que correr, pois, que adelgazabas moito, e o tema do peso, pois, me preocupaba, non quería adelgazar máis, e sempre pensei que non iba a poder correr. E mira ti, pasei de ser unha enclenque ahora a ser aquí unha musculosa. E, bueno, eso, pois pouco a pouco me fui motivando e... O único que che quería preguntar antes de marchar de aquí é que sentistes cando ganastes aí, cando te vistes campeona da Liga de toda España? A verdad que por aquel entonces era unha liga bastante competitiva, ainda que somos poucas mulleres, ao final as que nos animamos a correr, cada vez está vendo, digamos que, máis afluencia de mulleres, pero bueno, sí que despois de recorrerte España luchando cada carreira, pois, bueno, pois sí que... Sí, unha satisfacción. Unha satisfacción, sí, a todo esforzo, porque realmente o que faz é... Sinteste poderoso, poñer horas de coche, de viaxes, de entrenamentos, e a verdad que está de maravilla. Pois, se che parece agora, movémonos un pouco e vamos a outra zona de Camariñas que estaba máis relacionada co teu traballo oficial, digamos. Vamos. Estamos aquí ahora no Centro Médico de Camariñas, que, como dixamos, ten máis que ver ou está máis relacionado o lugar co teu traballo oficial, que, bueno, a que te dedicas, vamos a dicir, que así xa sabe a xente.
O traballo oficial é, bueno, son enfermera, traballo en hospitalización a domicilio e cuidados paliativos no Hospital Virxe Xunquera, o Hospital de C. Sí, claro. Entonces, a pregunta que surge aquí, porque además, con esta historia da pandemia e todo, como organizas todo isto? Porque estamos falando de competicións que son de larga distancia, entrenamientos, traballo, todo isto. Como faz para cuadrar todos estes horarios? Pois, bueno, esa pregunta ainda me fai moita xente cando coincido no hospital con xente de aquí Camareño e me di, pero ti ainda traballas aquí. Non me queda máis remedio que traballar para poder competir, pero gracias ao horario que teño no servicio no que estou, pois podo compaginar cas competicións, porque traballo de lunes a viernes, fago algún sábado, entonces vivo a base de siestas tamén, entreno polas tardes e nada, e despois pois moitas veces cambiando os sábados cas miñas compañeiras, pedindo días libres para pegarlle os fines de semana, como as competicións son sempre fin de semana e libro todos os domingos, pois vou compaginando así. E a base tamén das vacacións normalmente as collía para os campeonatos internacionales. Sí, que son máis días así. Claro, collía as quincenas ou incluso algunha das quincenas dividía en 2 semanas, pero sempre para poder viaxar nas competicións. Isto é importante de recalcar que non é un deporte federado, como dixastes antes, entón os premios e todo eso, pois tampouco é que sean... Os premios, moitas veces, premios económicos non hai, entonces, bueno, pois un pouco tirando de patrocinadores, porque hai moita xente que tampouco consigue patrocinadores, tirando os patrocinadores para cubrir gastos, pero sí, okay, non dá para... Este deporte non dá para vivir... Este deporte, como moitos outros federados, que tampouco non dá para vivir deles. Claro. Falando tamén, antes dixastes de coordinar e tal, os entrenamientos, que é unha parte que a veces está un pouco na oscuridade, non? Eso que ven os resultados, pero non o sacrificio anterior. Como te entrenas para un deporte destas características? Pois, basicamente, entrenar carreira, facer entrenamento específico de carreira. Ahora mesmo veño entrenando pois, como 4 ou 5 días a semana, entrenamentos de forza global e despois forza específica polo tema eso, que explicaba dos obstáculos de suspensión. Entón, digamos que pois hai como determinados ejercicios de técnica de superación de obstáculos, bueno, que fomos pouco a pouco, conforme foron aparecendo obstáculos novos nas carreiras, fomos montando, bueno, solo entrenar en Dumbría, ali é onde entrenamos 2 días a semana, temos clases específicas de OCR. Claro, porque este é un deporte tamén que se está, como dixías antes, a buscar a creatividade dos organizadores, poden poñer un obstáculo novo e tal, é dicir, estáse formando, é un deporte que está en constante evolución. Sí, hai moi poucos centros onde entrenar obstáculos en concreto. De feito, bueno, aquí na Coruña entrenamos aí en Dumbría, hai moi pouquiños sitios onde entrenar específico. Bueno, ahora sí que hai xente que vai incorporándose, eu tengo un pouco máis fácil porque digamos que xa hai unha base, xa hai xente que controla o tema de técnica, pero bueno, nos cando empezamos, digamos que sí, empezamos cunha escaleira de madeira, empezamos sí, según ibas a unha carreira e aparecía un obstáculo novo, pois íbamos intentando pois sí, copiar o obstáculo para telo e entrenalo. Vos fostedes allanando o terreno, por así dicir, tamén. Eu creo que sí, eu creo que ahora a xente que empezado ten moito máis fácil porque xa lle podes dar eses consellos, digamos, de como se supera un obstáculo, non ir en plan matalote como íbamos o mellor no salo bruto de inicio. Un pouco, retomando o tema de antes da pandemia, ou, bueno, cambiando ahora un pouquinho, o que me gustaría preguntarche é como sufriu a pandemia o mundo do OCR, tamén un pouco como sufristes ti dentro do mundo da enfermería, pois son dous sitios castigados por este tipo de enfermedade. Pois, bueno, na enfermería, como no resto do mundo sanitario, pois de inicio foi eso, con moito medo, porque non sabíamos a que nos enfrentábamos, pero bueno, sí que no meu servicio, como non levábamos pacientes positivos, pois bueno, fui certa tranquilidade. Bueno, e despois eso, respecto aos entrenamentos, a verdade que o feito de traballar, aínda que era unha situación complicada para todos, que non sabíamos o que nos enfrentábamos, o feito de ir a traballar e de salir da casa tamén cheiraba un pouco. Despois, cando chegabas a casa, eu nesa época pois estuve sola na casa, pois tamén era certa tranquilidade, porque o medo que tiñamos todos pois era contagiar os nosos, sí, por ese aspecto
entrenamento, pois eu, digamos que tiña certa tranquilidade. E despois, eso, pois ibas a traballar, chegabas a casa e o entrenamento dentro da casa, pois che facía tamén un poquinho, pero entrenabas dentro da casa? Dentro da casa. Todo eso que surgiu normalmente, bueno, que se vía todo o mundo entrenando nas casas, pois a nos pasou o mismo. Tiñas que, digamos, non sabíamos canto tempo iba a durar o tema do confinamento, si despois dese mes ibas a volver a competir ou non. Entonces, o medo que tes sempre a perder a forma física. Entonces non podías salir a correr, subía, baixaba escaleiras, intentabas manter eso a forza. Menos mal que dispoñía na casa de algo de material, entonces, bueno, pois adapteime a entrenar e facer na casa, pero sempre con ese medo a perder a forma física e a que volveramos a retomar o tema das carreiras. As carreiras paráronse, supoño, non? Paráronse, a verdad que hasta que non se soubo despois que se suspendía a liga e que se suspendía todo tipo de carreiras, despois aí digamos que foi un pouco máis relajado, como que sabes que vai a ser a mesma situación para todos, non vai haber carreiras, entonces, bueno, pois xa podes, digamos que tranquilizarte un pouco máis, e se non entrenas, pois polo menos te mantés a forma física. Entón, o tema das carreiras, unha curiosidade que teño eu, bueno, vin que, como dixeas ti, a xente adaptouse no confinamento, fixaron máis deporte, entón, eso continuou despois de que se salía do confinamento, é dicir, no OCR hai máis afluencia agora que antes. Máis afluencia tampouco polo tema de que agora hai plazas limitadas, están limitando moito as plazas en todo tipo de carreiras. De feito, os plazos de inscripción, como a xente ten tantas ganas de correr e de participar, salen as inscripcións e vamos, xa casi se agotan no día. No tema dos obstáculos, bueno, menos, e sobre todo agora que está vendo máis carreiras, pero os aforos son máis limitados. Pero bueno, sí que xa se vía que a xente ten moitas ganas de participar en probas. Agora sodes como a nova Metallica, non? É dicir, o concerto sale e un mes antes xa acaban as entradas de todo, non? Prácticamente, a verdad que sí, hai que apurarse, darse prisa porque estamos deseosos de competir e bueno, de ver en que estado de forma física nos encontramos. Bueno, estamos aquí no que ven sendo a carretera que vai cara ao castillo. Aquí criastes ti, non hasta onde teño entendido. Así que escollemos este sitio para un pouco ao final da entrevista, que reservamos así para falar do vosso futuro, do que tedes en mente e tal. Entón, eu que che quería preguntar é como te ves ti de cara ao futuro no deporte, no OCR. Crees que poderías revalidar ese título de Galicia máis de España? Bueno, de Galicia este ano sí, pero o ano que ven, a verdad que, como digo, son etapas na vida, e o deporte así a nivel competitivo, pois tamén considero que é unha etapa. Desde o COVID, pois, digamos que replanteime cousas novas e cos cambios personales que tuve na miña vida, entonces este ano estou a por todas, e bueno, sí que a Liga non estou participando na Liga Nacional, pero sí que estou participando en outras ligas probablemente, e o objetivo é o campeonato nacional que se celebra dentro dun mes, e digamos que é a apuesta forte que non... por el, non? Sí, nos últimos anos quedei aí, digamos que ás portas, nos primeiros puestos, en algunha ocasión non puden acabar porque eran obstáculos moi complicados, entonces, bueno, pois este ano a ver si estaría moi ben antes de colgar as botas, conseguilo, pero bueno, vamos a ver que pasa. A parte dese campeonato nacional, que retos terías a partir de aí? Que sería o futuro ese? Pois agora que descubrín o deporte que se me dá ben, pois, bueno, non vou a deixar de entrenar, pero o ano que ven teño pensado seguir facendo entrenamento, non deixar de entrenar o CR, o que non sei se vou a competir, porque unha vez que estás nun nivel, pois, ir para atrás, pois, non apetece, entonces, pois, se non, digamos que me reinventaré con outro deporte, ou volverei ao kickboxing que fixera tamén xusto cando empecé. Sí, foi unha pena que non cheguei a competir, pero, bueno, está bastante ben e bastante en forma, e, bueno... Veste preparada para golpear aí? Sí, vexome fuerte, pero, bueno, xa veremos para o ano que ven. Polo de pronto, este ano vai a ser o CR, e despois veremos que pasa.
anotamos logo o teu nombre para ver se no futuro o kickboxing está tamén rollo camariñán. A última pregunta antes de despedirnos sería un pouco pois para animar a xente, non, a facer deporte calquera, en general, pero tamén o OCR, que lles dirías agora? A ver, actividade física é salud, entonces, bueno, eu animo a todo o mundo a facer algún tipo de actividade física para animar a empezar e a continuar. Eu sempre digo mismo, actividade grupal é unha forma de socializar maravillosa e, bueno, animo a todo o mundo a que practique algún tipo de deporte. Bueno, ahora hai moitas opcións, así que a probar, bueno, a participar en popular nunha OCR, ir en equipo a pasalo pipa, eso... Si non, sempre anima un poquinho máis, que haxa alguén que che tire un poquinho tamén. Eso está de maravilla, si corres unha vez te enganchas. Pois con todo isto logo só nos quedaría despedirnos, a dar as gracias por esta entrevista, por presentarnos un deporte como este, que a mellor non o conocíamos tanto, pero que seguramente pode ter algún adepto por aquí oculto. Gracias a vos por invitarme, bueno, encantada, que eu son camariñas, camariñana, e é moita honra, así que gracias a vos. Así? Son Paula Esteiro Ramos, son enfermera e corredora de carreiras de obstáculos. Eu son camariñas.